Olá, pessoal. Bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo da hora que estiver escutando o nosso programa. Não te digo nada. Novamente com os professores Paulo Fernandes Mirás, de Ordes, e José Manuel Barbosa, que está em Ginso de Lima, em Ourense. Beleza, pessoal? Tranquilo com vocês? Tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Estamos de volta então, pessoal, para mais informações, mais dúvidas de nome de lugares e da forma como se escrevem hoje e como poderia ser escrito para que tenhamos uma escrita, um código universal para a Galiza e para todo mundo que fala a nossa língua comum. Eu separei hoje dois nomes compostos. O primeiro, Vila Marim, e o segundo, Vila Martim de Valdeorras. E aí, quem começa? Pois comezarei dando unhas primeiras indicacións que son reiterativas un bocado do que xa tiñamos comentado noutros programas, mas que cumpre actualizar de novo para que a xente pois, non se esqueza ou para refrescar a memoria, simplesmente. Non? E no caso de Vilamarín, o primeiro dos casos, pois teríamos un nome composto de Vila máis Marín. E na norma da Real Academia Galega acaba en nasal en N, en cuanto na norma internacional acaba en M. Isto, como xa tiñamos comentado, por un lado, nome composto de vila máis nome, porque xa tiñamos falado de Vila Maior anteriormente, neste caso, Vila Marín. E, en vez de acabar en N, acabaría en M. Igual que, pois, por norma, todas as palabras que acaban en nasal, normalmente, salvo algunhas excepcións, pois acaban en M. E no caso de Valdeorras, Vila Martín, separado, de Val, de Vale, de Val, Valdeorras, de e Orras. Entón, sería todo un enorme nome composto. E nada máis, doulle paso ao noso querido Barbosa para que nos ilumine. Bon, a orixen das dúas palabras é bastante diáfano, bastante claro. No caso de Vilamarín, é o nome dun posesor, de Vila Marini. Marini é un xenitivo de Marinus, é un nome de persoa. A vila de Marinus, non? E daí ficou, a partir dese xenitivo, en Vila Marini, que deu Vilamarín. Igual acontece con Vila Martín. Vila Martini, de Martinus, o nome do posesor, a vila de Martiño, ou de Martín. A respecto do de Valdeorras, o nome da comarca, é un nome, por lo menos o de Orras, ven do nome do pobo céltico que vivía anteriormente en época romana, vivía en esa rexión. O pobo dos Gigurri. A partir dos Gigurri é o que ven Eorras ou Georras ou Deorras, que, claro, nós relacionamos o de como preposición, mas ben podía ser parte do nome, do conxunto do nome de Gigurri, de Orras, todo xunto. Mas resolves así por os lingüistas galegos que aderen aos presupostos reintegracionistas, ben de, con apóstrofo e Orras, como comentaba antes o Paulo. Hai tamén algúns que poñen de como preposición e posiblemente Orras. Beleza, então? Vamos a Ok. outro? Outro. Bom, agora é quanto à grafia. Eu vou ler como eu vejo aqui a grafia e como ela poderia ser para uma interpretação mais universal. Eu vou ler como eu entendo a grafia aqui, tá? Laza. Ou seria laça? Ben, pois neste caso, como sempre no caso da Academia Galega, optan por o Z, non? Por o zetacismo, en cuanto, por outro lado, a versión reintegracionista escollería a forma con C sedillado, que, como todo nesta norma, non? Na norma reintegrada, pois, ou portuguesa, ou como lle queiramos chamar, porque ao final todo está seguindo as mesmas normas, pois teríamos que entre dous as temos un C sedillado, sempre. Entón, non habería dúbida. Nun caso sería con Z, no caso da Academia Galega,
C cedillado no caso do resto do mundo, non? Barbosa? Ok. A respecto do topónimo Lasa, ou Laza, como se dice ceceante no galego do lugar, hai varias posibilidades. A máis común é a que faz derivar ese topónimo de Latia. Este Latia, onde eu procurei, parece que faz derivar de Latium, da rexión de Italia, por causa da romanización. Eu considero moito difícil que esa zona fose moito romanizada, porque é unha zona moito extrema, moito montañosa, é unha zona onde se conserva moitas tradicións que non se deberían conservar se houvese moita influencia exterior, non? Entón, o de Latio, a min pareceme un poquinho incorrecto, non? Podía ser que pudese vir de latia, de latus, de amplo, de alargado, entón podía ser. Mas há unha teoría que é de Xino Martins, que eu gosto moito dela, que faz derivar de glatia, con GL. Glatia significa, segundo ele, fría, conxelada, ou xelo, algo relativo con xelo, co frío, e que se corresponde moito coa realidade, porque é unha zona montañosa de moito frío, onde hai neve e onde as temperaturas durante a maior parte do ano son baixas, non? Entón, de glatia podía dar perfectamente Lhasa, non? Esas son as tres teorías posibles, e da que máis gosto é desta última. Beleza. Arnoia e Amoeiro. Conta pra gente. Ok. Arnoia é o nome dun concello, mas tamén é o nome dunha comarca que non ten nada a ver co concello. Arnoia Concello está na comarca do Ribeiro, mas Arnoia comarca é o nome que recebe a comarca de Allariz, Maseda. É por causa do río, é o río Arnoia, o que pasa por aí é o que vai desembocar aquel concello onde se chama Arnoia e vai confluir co río Miño. A respecto da toponimia, quer do río, quer do concello, quer da comarca, podría vir da palabra Arn, unha palabra céltica, Arn, que podemos encontrar tamén en Arno, o río Arno en Italia, no norte de Italia, centro-norte. É unha palabra que pode significar fluir, e ten a ver con moitos nomes de ríos que hai na Europa, entre eles ese que acabamos de falar, na Italia, o Arno. Fluir é como quen di tamén unha forma de chamarlle o río. Lembremos que en francés a fleuve é río, non é? É mesmo femenino. Mas iso é unha teoría, unha posibilidade. Outra podía ser que pode ser ter unha procedencia xermánica, da palabra Arn, que significa, no antigo xermánico, significa águia. Por tanto, Arnoia ser o lugar donde hai águias, por lo menos na comarca, non? Mas, como o nome do río tal vez teña máis a ver co Arn, que ten como etimoloxía fluir, do que o das águias, non? Temos unha referencia documental no ano 936 depois de Cristo, na Idade Media galega, o que lle chama Arnogie, con E. Entón, aí temos xa unha referencia, non? Aparecía un G no meio que foi eliminada por aquilo que chamamos a alienación céltica, quer dizer, os mecanismos das linguas célticas continúan funcionando no galego medieval, o cual eso poden tirar conclusións interesantes. Xa digo que é unha palabra que, do meu punto de vista, ten máis a ver co significado de río, de fleuve, de fluir, do que con águia, non? Ainda que tamén existe esa posibilidade que hai que nomeala, non? E a respecto de Amoeiro, que tamén é un concello que está na comarca de Ourense, para o norte de Ourense, está perto de Coles, próximo a raia con a actual provincia de Lugo, ven de Amoenarius. Amoenarius é o nome dun árbore, do amieiro, non? Ben, podía ser que esta palabra, mesmo en latín, fose unha palabra de origen céltico. Ben, podía ter a ver con abona aribo, que significaba ribeirego, quer dizer, aquel árbore que está na ribeira do río, ou pode ser que teña que ver con mina, que en latín significaba ameia. E ameia porque a árbore é unha árbore comprida, alta, e que dá a imaxe dunha meia, non? Ainda que a palabra meia alguén ten relacionada cunha palabra árabe, mas en latín a palabra mina
esa palabra da cual deriva a meia, afinar. Entón, cualquera das dúas posibilidades pode ser. Eu, como sempre tendo o celtismo, eu gosto máis de mesmo a palabra derivar de unha forma céltica que pasou ao latín, e a partir do latín deu esta palabra na nosa lingua, que a día de hoxe chamamos a árbore amieiro, e que no Consello chamase amoeiro porque é unha palabra moito máis primitiva que a palabra da árbore da que falamos. Excelente, pessoal. Bom, vamos continuar no próximo programa com mais nomes, e agora estamos fazendo essa viagem, esse percorrido por Ourense. Valeu, galera! Valeu. Valeu, Barbosa! Sí. Estaba ben, desculpai, estaba vendo aquí os meus apuntamentos, desculpaime. Está todo ben, todo ben.